3 textos que pertencen a unha serie que leva por título Diapositivas a Clareo e que fala de mulleres desobedientes. Nai, calamidades a contramán no peto descosido do mandil. Calvivo ou roupa a clareo, por que había de reparar eu? Baixo a blusa, como aguillóns, vértebras. Se embeleza de tísica na erva, estendes os lenzos. Así clareas os días, horas de mandil engraxado, fosilizando o tisne do peito. Mentres te miro, xenuflexión de lixivia, escorrentando dos días, o ferro. Modificas a traxectoria, pasándolle a pedra a fouciña, e alí, cindida de fracaso, no medio do camiño, sobesme o colo para que unha das dúas non se ortigue.